sentimos que hai xente aquí ou que non hai. Ola, bos días, benvidas e benvidos. Bueno, disculpade porque, bueno, xa sabedes como son estas cousas, un problema técnico de última hora, aquí as compañeiras de Mala Herba facendo todos os esforzos posibles para poder empezar a emitir esta sesión, que é a última das 5 pílulas formativas que a Unión de Cooperativas Espazo COP está facendo, encadradas na actividade dos xoves de cooperativismo no Papagayo, que facemos en colaboración co Concello da Coruña. Para esta última pílula deixamos o tema de financiamento alternativo, no que nos vai acompañar Antón Insua, que é o secretario técnico de COP57 Galiza. Na pílula de hoxe, para o funcionamento vía streaming, lembrarvos, como facemos sempre, que podedes deixar as vosas dúbidas e consultas para Antón a través do chat, e eu llas farei chegar e serei a vosa voz na sala. Como imos así con un pouco de retraso, facemos esta presentación moi rapidiña e eu xa lle paso a palabra a Antón para que comece ca súa presentación. Moitas grazas por participar. Bo día. Moi ben, pois bos días a todos e a todas. O primeiro, agradecer ao Concello de Coruña e máis a Espazo COP o convite a participar nestes encontros, nestas pílulas formativas breves pero moi intensas, son sobre diversos temas que afectan ou que teñen que ver co cooperativismo, e o dexe é un tema, digamos, bastante importante no que é a vida das cooperativas e dos proxectos de economía social, como é o financiamento. Segunda cuestión, que vamos cun certo retraso no inicio da sesión, co cal irei bastante rápido no que é a presentación do que vou falar hoxe. Deixarei esta presentación ao voso dispor para que o poidades ter, digamos, e ler con máis tranquilidade, e tamén deixarei os datos de contacto para que, se tedes máis dúbidas fora das que se formulen hoxe e que queirades formular ou contactar directamente, pois xa vos deixarei, queda na propia presentación, para que poidades, xa digo, a posteriori desta sesión de hoxe, contactar e falar conmigo. O tema este das finanzas éticas ten unha orixe, pois eso, supoño que histórica moito máis antigua, pero situámola así no mundo moderno, pois nos anos 60, ao fío da guerra do Vietnam. Justamente esa guerra, donde houve un movimento, digamos, social en Estados Unidos para que os seus muchachos volvesen a casa o antes posible e se deixaran de andar facendo guerras imperialistas polo mundo adiante. Justamente con eso, ese movimento de non á guerra, tamén xurdiu un movimento de conciencia sobre, pero esta guerra se financia de algunha maneira, é dicir, alguén ten que pagar as bombas, alguén ten que pagar todo o que supón facer unha guerra contra outro Estado, e aí foi onde empezou a xurdir a conciencia de, pero que están facendo cos meus cartos? E a raíz deso nace, digamos, un pouquiño o rollo de que cos meus cartos que non se fagan as guerras, e o que quero que se me diga que se fan cos meus cartos, da que se destinan e demais. Xustamente aí empezou a funcionar a banca, ou algunha banca, como un elemento de, pois ben, vou ser máis transparente e ademais vou a non usar, digamos, os teus cartos para financiar guerras, senón para, neste caso, pois empezaron a apoiarse financieiramente programas para as mulleres ou para as persoas de cor, non? Justamente, bueno, a evolución histórica que tivo desde os anos 60 hasta agora, pois, bueno, chegou a Europa. En Europa tamén empezaron a aparecer modelos de finanzas éticas, tamén no terceiro mundo, no chamado terceiro mundo, pois na India e demais, outros modelos cos microcréditos e demais. E aquí, digamos, xa por aterrizalo moitísimo, aquí en Galicia temos un espectro no que ten que ver coas finanzas éticas, que neste momento está representado por dúas entidades bancarias que operan basicamente en liña, que son Fiare Banca Ética e Trío dos Ban,
Trío dos Banc tiña presencia, non sei se sigue tendo, unha delegación aquí en Coruña, unha presencia física, Fiare non a ten, e despois hai outras experiencias que non son propiamente bancarias, que serían AISOPETO, que é unha asociación por un interés solidario, o PETO, e COP57 Galicia. Eu vou vos falar no concreto de COP57 Galicia, e despois tamén hai outro tipo de iniciativas vinculadas a moedas sociais ou proxectos de finanzas solidarias, como pode ser a Sabia ou a Caixa Virtual de Credo Mutuo e Solidario. A segunda opera en Vigo e a primeira en principio opera en toda Galicia. Son proxectos con menos impacto, chamamos así, do que poden ter as bancarias ou non bancarias que vos poño aí arriba. COP57 é unha entidade que o que vai facer é poñer, digamos, ser unha ferramenta para a transformación social en positivo, e que sexa, digamos, positivo para as persoas, para a contorna e máis para o territorio. Que é COP57? E aquí empece, digamos, un pouquiño a chicha. COP57 é unha cooperativa de servizos financeiros. Eso significa que non é un banco que opere baixo as normas regulatorias do Banco de España, e, por non ser un banco tampouco, ten a capacidade de ter contas bancarias e sobre elas pois operar con domiciliacións, pago de recibos, ou pago de nóminas, ou etcétera, etcétera, ou xeración de tarxetas bancarias para operar en calquera caixeiro do Estado. Entonces, é importante eso, o matiz de que non é un banco, polo tanto non estamos regulados por ese Banco de España, e tampouco unha cooperativa de crédito, que en estreito senso tamén as que existen, Caixa Rural Galega, etcétera, etcétera, tamén están reguladas polo Banco de España, ou a propia Fiare que vos comentaba antes, que tamén é unha cooperativa de crédito, desde o punto de vista xurídico. O que é unha cooperativa de servicios financeiros que nace, digamos, fai moitos anos xa en Cataluña, e co obxectivo único de financiar únicamente entidades de economía social e solidaria a través de que? Do aforro que outras persoas depositan en COP57 e que se destinan únicamente para eso, para o que chamamos construir unha sociedade pois máis inclusiva, sustentable, xusta, transformadora, e que rompa un pouquiño o esquema deste sistema capitalista ou económico no que estamos inmersos, non? COP57, como calqueira cooperativa, ten, digamos, uns principios de funcionamento que definen os seus estatutos, donde por un lado vai coller os principios cooperativos da Alianza Cooperativa Internacional, pero tamén principios das finanzas éticas que teñen moito que ver pois coa transparencia, coa toma democrática das decisións, coa autoxestión e coa, digamos, un elemento importantísimo para nós vai ser o tema da confianza, que a xente confíe na ferramenta precisamente de que os seus cartos están depositados en COP57 e se fai un bo uso deles justamente polo criterio de ser unha banca ou unhas finanzas éticas, non? A historia de COP57 nace no ano 95, esa é a data formal de constitución, e ten unha prehistoria que ten que ver cun conflito laboral da editorial Bruguera, dos traballadores e traballadoras da editorial Bruguera. Justamente, bueno, pois nunha loita pois puramente laboral, un ERE extintivo que se aplicou nesa empresa, pois, bueno, derivou, digamos, nun proceso judicial que acabou no Tribunal Supremo cunha sentencia moito máis favorable do que inicialmente iba a ser para eses traballadores e traballadoras desde o punto de vista económico. Entón, xuntouse por un lado o pensar en como devolver todo o apoio que se recibiu desde a sociedade civil a estes traballadores e traballadoras para chegar, digamos, a conseguir esa loita e gañala no Supremo, como devolver, en termos de gratitude e de apoio á sociedade civil, todo ese camiño, e ao mesmo tempo tamén se detectaba unha das cuestións fundamentais que siguen pasando, desgraciadamente, a día de hoxe, que os proxectos de economía social e solidaria son os que máis dificultades están tendo sempre para acceder ao financiamento, justamente porque son fórmulas que teñen un valor social importante que moitas veces a banca ética sí que recoñece, pero a banca, digamos, tradicional non ten, digamos, ningún tipo de permeabilidade para ese tipo de proxectos ou iniciativas, e hai unha situación de falta de acceso, de falta de apoio das finanzas a estes proxectos. Por eso, COP nace como unha ferramenta para apoiar proxectos de economía social e solidaria. Nace no 95 e a partir de aí vai crecendo na súa estrutura en distintas zonas do Estado español. Primeiro nace en Cataluña no ano 95, despois nace en Aragón 10 anos despois, no 2005, e a partir de aí hai unha cascada de constitución de espazos territoriais
con unha certa capacidade de xestión e autonomía para digamos, interlocutar justamente cos sectores de economía social e solidaria deses territorios e con personas deses territorios que queren depositar o seu aforro nunha estrutura que sexa máis transparente e que ademais canalice o seu aforro única e exclusivamente a financiar ese tipo de proxectos de economía social e solidaria. En Galiza nacemos no ano 2009 e, polo tanto, xa temos unha andaina, digamos, importante, eso, de case 14 anos para digamos, eso, de xestión de ese espazo de finanzas éticas aquí en Galicia. Este sería o mapa da rede territorial que temos neste momento e esa rede territorial responde a que en cada un deses sitios que teñen mancha amarela, é dicir, en Cataluña, Aragón, Euskadi, Madrid, Andalucía, Asturias e Galicia, aí, digamos, o que hai é unha especie de masa crítica, chamémoslle así, tanto de aforradores e aforradoras como de entidades que despois van soportar ou van, digamos, traballar no que son as estruturas propias da cooperativa, que como calquera cooperativa pois vai ter uns órganos de decisión, de participación e que, digamos, é necesario cubrir con personas eso, que poñan parte do seu tempo nesa estrutura para que funcione o modelo, non? Ese organigrama que ten COP57 neste momento, onde vedes que hai unha asamblea xeral que ten o seu consello rector, como calqueira cooperativa, e ese mismo esquema se replica en cada unha das 7 territorios que neste momento están constituídos. E entón, hai o que se chama asamblea de sección, que ten o seu consello de sección, e a partir de aí tamén esta asamblea de sección vai ter, cando menos, 2 órganos de funcionamento ordinario, que sería a comisión técnica e a comisión social. E despois vos conto cales son as funcións que tería eses 2 órganos, porque son fundamentais para o funcionamento de COP57. Quen pode formar parte de COP57? Vos lo decía no discurso que sempre digo desa coletilla de proxectos de economía social e solidaria. Pois poden formar única e exclusivamente entidades que serían de economía social e solidaria. Cales son? As que recoñecen as leis de economía social, centros especiais de emprego, empresas de inserción, cooperativas, confradías de pescadores e, por exemplo, na Lei Galega de Economía Social, as comunidades de montes veciñais en mancomún, que tamén é unha figura propia do noso dereito civil, e serían socias de servicios sempre entidades, que tamén asociacións e fundacións que tamén teñan uns obxectivos concomitantes cos de COP57. Son entidades, polo tanto, quedan excluídas persoas autónomas, quedan excluídas sociedades limitadas ou sociedades anónimas. Ese sería o criterio a respecto de poder ser socio de servicios. E que significa ser socio de servicios? Que, estando como socia da cooperativa, podo acceder aos servicios que ten a cooperativa, que son servicios financeiros. E despois está a outra pata de COP57, que son as socias colaboradoras. E aí o que temos é tanto persoas físicas, que serían as mayoritarias, como tamén entidades de economía social e solidaria, e incluso outras que non o sexan, que o que fan é poñer o seu aforro en COP57 sabendo que o destino vai ser para financiar única e exclusivamente as demandas ou as necesidades que veñan desas socias de servizos. Neste momento, estes son os datos a finais do ano 2022. En COP57 había 1.100 socias de servizos, debemos andar ahora xa polas 1.200, e socias colaboradoras andaba a finais do ano pasado en 5.200, ahora andaremos, pois eso, nuns 400, en 2.600, 2.700 personas en total, non? E vedes que a distribución, pois polos colores e a intensidade deles, concentra a maior parte das socias colaboradoras como as de servicios en Cataluña, porque ten unha trayectoria de tempo e de presencia moito máis larga, pero en Galiza pois non nos queixamos, porque, bueno, neste momento pois estamos máis de 225 personas socias colaboradoras e en canto a socias de servicios pois xa estamos nas 70, non? Entón, bueno, pois son todos entidades que poden e son susceptibles de ser financiadas por COP57. Que dos circuitos hai en COP57 precisamente para soster e para que funcione a súa actividade? Por un lado está as persoas socias colaboradoras, que o que fan é poñer o aforro en COP57, entón se dan de alta en COP57 e no momento que son socias colaboradoras adquiren dereitos de participación política como en calquera outra cooperativa, unha persona un voto, e teñen, digamos, capacidade para tomar e participar na toma de decisións. Despois, esas persoas que poñen o seu aforro en COP, o que van recibir tamén é unha retribución por ese aforro, e é unha retribución que vai decidir a propia COP57 a través das súas estruturas, da súa asamblea,
asamblea e demais. E ese aforro que se deposita aí non ten un carácter, non está aí enquilosado nin está condicionado a nada, é dicir, que as persoas poñen o aforro a día de hoxe e se por calquer necesidade necesitan recuperalo, non teñen ningunha cortapisa para recuperalo, é dicir, poden recuperar inmediatamente un día ou dous o seu aforro e destinalo ás necesidades vitais ou personais que puideran ter. E justamente esa liberdade é o que fai tamén que este modelo este baseado na confianza, é dicir, porque eu confío en que as persoas cando poñen aforro, digamos, o fan para que eu destine ese aforro directamente á economía social e solidaria, e tamén as persoas confían, ou as entidades confían en que ese aforro, digamos, ven desta xente que non coñecen, que están aí, que é unha nebulosa, pero que son, digamos, as que sustentan a nosa ferramenta de financiamento. Por lo tanto, se basea nun sistema de confianza e justamente porque ao non estar regulado polo Banco de España, tamén esas aportacións non están garantidas por ningún fondo, digamos, polo Fondo de Garantía de Depósitos do Banco de España, hasta ese 100.000 euros por conta corrente, dado que nós non temos conta corrente con as persoas aforradoras. E, digamos, aquí tedes un anuncio publicitario animándovos a que lle dedes unha volta e pensedes tamén incluso na posibilidade de poder poñer o vosso aforro personal en COP57, ou mirades despois con calma na presentación que xa digo que vos deixo, e estas serían, pois, por darvos algunha referencia así de datos, o volume de aforro que COP57 tiña captado, neste caso, a data 31 de 12 do ano pasado, de 2022, donde chega aos 53 millóns de aforro captado, aínda que despois, polo capital social e outro tipo de fondos, o total de cartos, entre comillas, que ten COP57 son case 57 millóns. E despois estaría outra pata. Por un lado era poñemos aforro e por outro lado é conseguimos financiamento. E entonces aquí só consiguen financiamento, xa dicía, as entidades que son socias de servicios. Por lo tanto, o primeiro paso é facerse socio de servicios. Nós temos establecido unha serie de protocolos e de avaliación que chamamos social para determinar se unha entidade ou non pode ser socia de COP57. Hai un cuestionario, hai unha visita a entidade, hai unha serie de informes que o que van facer é ver o encaixe que ten esa entidade en COP57. Primeiro, un encaixe formal. É unha cooperativa? Pois estupendo, pois sí que podería, digamos, ter encaixe. Ora, a que se dedica a cooperativa? Entón, en función diso, a que se dedica, con quen se relaciona, como toma as decisións, cal é a democracia interna, cal é a relación entre socias e persoas traballadoras desa cooperativa, etcétera, etcétera, vaise ver se esa entidade pode ou non ser socia de COP57. Imaginade, pode ser unha cooperativa, pero se se dedica a facer bombas de racimo, pois probablemente non encaixe co perfil filosófico e ideario de COP57, por moi cooperativa que sexa, non se daría alta. Entón, a segunda parte, unha vez que tes a avaliación social feita, é facerse socia. Para facerse socia hai que poñer o capital social, como calquera outra cooperativa, que son 901 euros, máis unha cuota de entrada 98 e pico, que en total suman os 1.000 euros, e a partir de aí, novamente, como pasa coas socias de colaboradoras, o que tes é dereitos políticos de participación nas asambleas e nas estruturas de COP, e a partir de aí tes os dereitos para poder solicitar financiamento. E entón aquí volvemos a facer o matiz. Podo solicitar, pero non é que automáticamente se solicito se me dá, sino que haberá que analizar cal é o proxecto e, sobre todo, porque o que estamos é xogando, entre comillas, ou tendo a responsabilidade de que eses cartos que depositan os socios colaboradores e colaboradoras teñen que estar ben xestionados. Ben xestionados que non é dar cartos a fondo perdido a proxectos que non son viables e que, ademais, vai ser un problema para eses proxectos, porque vas financiar un proxecto que non é viable, e un problema para COP57 que non poderá recuperar eses cartos. E justamente eses cartos son os que van permitir, con unha boa xestión, que unha vez recuperados, cando as entidades van devolvendo os seus préstamos, se poidan destinar a financiar outros proxectos e outras demandas que van vindo ao longo do tempo. Este sería a batería de produtos financeiros que ten COP57. Poñovos aí, o teredes na presentación, que están referidos a 2023, porque nós cada ano facemos unha actualización de algúns dos requisitos e, sobre todo, do tema do xuro que se establece para cada un das fórmulas financeiras que temos. Justamente porque tamén cada ano definimos cal é o xuro que se lle vai pagar ás socias colaboradoras polo seu aforro, e ese xuro é o que vai determinar un pouquiño o resto, a tabela de xuros de cada un dos
tipos de operacións financeiras que se poden facer en COP57. Estas serían as que neste momento temos, que tamén son un continuo que se foi construindo ao longo do tempo e se foi construindo en función das demandas das propias socias colaboradoras de servicios. Inicialmente, pois o que tiña COP57 eran préstamos de investimento e de tesourería puros e duros, co formato de préstamo. Despois xa se empezou a traballar outro tipo de fórmulas moito máis modernas, fai 6 anos, o tema de pólizas de crédito, ou se empezou a traballar o anticipo de subvencións ou endoso de facturas da administración. Outro tipo de produtos que tamén xurdiron fai uns anos serían os préstamos de vivenda, con matiz de que se financia a vivenda de cooperativas en réxime de cesión de uso, donde a cooperativa sempre vai ser propietaria da vivenda e do que se vai, digamos, tamén é a incorporar pois outra serie de elementos que van máis alá do puramente habitacional ou de simplemente cubrir unha necesidade habitacional, como pode ser a conexión co barrio, con determinados colectivos, e, bueno, hai aí proxectos moi variopintos donde, bueno, pois eso, o que se quere, sobre todo, é favorecer o acceso a unha vivenda digna e a un precio moi razonable a persoas, pero tamén, digamos, introducir outro tipo de elementos que vayan nesa liña da transformación social. Xustamente, despois, bueno, da existencia destes préstamos de vivenda tamén aparecían outros préstamos que serían para a compra de locais ou reforma de locais das entidades que, bueno, que tamén son préstamos de moi longo prazo, con importes tamén importantes e que xustamente, bueno, pois tamén teñen uns tipos ou uns xuros algo distintos ou máis inferiores ao que é o xuro tipo que podemos ter en COP57. E despois, finalmente, préstamos moitísimo máis recentes serían fórmulas, os préstamos de enerxía, que serían todas aquelas operacións financeiras, sexan anticipos, sexan préstamos de longo prazo e demais, vinculados ao tema de produción de enerxía, ou ben eso, de instalación fotovoltaica ou eólica ou demais, e tanto para entidades que van ser usuarias, ahora está moi xa, digamos, empezando a coller un pouquiño de forza o tema das comunidades enerxéticas. Nós, de feito, temos financiado 2 comunidades enerxéticas aquí en Galicia, e, digamos, tamén a outro tipo de fórmulas, incluso eso, sociedades cooperativas ou laborais que se dedican a traballar neste sector da enerxía. E despois, finalmente, estarían os préstamos de capitalización para cooperativas e sociedades laborais, que é unha fórmula que se foi, digamos, traballando ao longo dos anos xustamente para permitir que persoas puidesen ter financiamento para constituir a súa cooperativa ou a súa sociedade laboral e poder aportar parte, cando menos parte, do capital social que é necesario para constituir esas fórmulas xurídicas. Entón, bueno, pois tamén ten os seus requisitos, as súas formulacións, os seus xuros, etc., etc., e, bueno, neste caso é o único préstamo que COP57, vamos a decirlo así, dá directamente a persoas, pero justamente a persoas que se incorporan a unha cooperativa ou montan unha cooperativa e que van poñer eses cartos que COP57 lles presta na cooperativa. E justamente por iso, e para non entrar nunha certa contradición, o contrato, digamos, de préstamo se fai a 3 bandas entre cooperativa, persona socia que se incorpora a esa cooperativa e COP57. Esta sería a evolución dos xuros que hai dos préstamos que ten dado COP57, das operacións por cada unha das liñas ao longo dos anos, e como vedes, bueno, pois tamén é unha tendencia a alza precisamente porque, bueno, hai unha, digamos, o que decíamos, hai un peche de portas na banca tradicional ás entidades de economía social e solidaria, e moitas delas o que fan é buscar o soporte financiero a través de COP57. De feito, aquí en Galicia debemos ter agora 34 operacións financeiras activas e para a maioría delas son a única operación financeira que teñen, é dicir, que realmente COP57 se convertiu co paso do tempo aquí en Galicia no único soporte digamos financeiro para moitísimas entidades de economía social e solidaria que se non estivera COP57 seguramente a día de hoxe non existiría. E aí, bueno, pois o que vos poño o saldo final de préstamos deses 53 millóns que tiñamos recaudados ou recollidos de aforro, pois estánse destinando neste momento a finais de 31 de decembro do ano pasado 37 millóns. Ainda nos queda aí unha marxe, pero tamén xustamente nas nosas normas internas deses 53 millóns unha parte nunca se vai a destinar a préstamo precisamente para ter sempre unha liquidez que permita dar resposta inmediata pois a solicitudes de devolución de aforro que poidan vir. Poñovos agora, e xa digamos entro na última parte da presentación, deixe-me ver.
Bueno, vou bastante ben. Da última parte da presentación que vos deixo, toda unha serie de exemplos de entidades que son socias de COP57, a maioría delas teñen solicitado financiamento e sempre me parece moi ben non só por poñer en valor a esas entidades que levan máis ou menos tempo operando dentro de COP57 e en Galicia, senón tamén para que vexades que o mosaico é moi diverso, é dicir, que hai cooperativas, hai comunidades de montes, hai asociacións, hai entidades que non cooperativas sin ánimo de lucro, bueno, que hai distintas fórmulas e seguramente falten aínda moitas máis porque, bueno, pois hasta recentemente, bueno, pois entrou unha asociación nova tamén así moi peculiar e entonces, bueno, pois non estaba aínda incorporada nesta presentación. Milulloa, non sei se coñecedes, é unha cooperativa de traballo asociado formado neste momento por dúas socias que son Chusa máis Carmela, que digamos producen ervas aromáticas e digamos produtos tamén digamos vinculados ao tema da cosmética, xunto con un proxecto de colaboración con Granxa Maruxa da zona de Palas de Rei. Entón, digamos, deso naceu unha marca de cosmética que se chama Mulloa e donde as que están detrás son esta cooperativa e máis esta granxa de dúas mulleres que son as que levan a explotación en ecolóxico de leite. Xustamente, Milulloa foi o primeiro préstamo que deu COP57 no ano 2010, que foi justamente un cambio de unha póliza que tiñan con a banca, pois convertilo en préstamo con COP57 que lles fora máis levadeiro. No futuro sí que seguiron recibindo financiamento, incluso o último foi para abrir novos produtos ou intentar investigar novas fórmulas de uso de ervas aromáticas para o tema de cosmética. Numax, que é unha cooperativa de traballo asociado tamén, que abriu no seu día un cine en Compostela, que é ese que se ve aí abaixo, esa é a súa sala, máis unha librería, máis outra pata de negocio que sería un laboratorio para cuestións de comunicación e demais. Entón, COP57 financiou o que é a rehabilitación dese espacio e a posta en marcha desa cooperativa cun préstamo ou con dous préstamos que en total sumaban 300.000 euros. Entón, eso xa foi no ano 2014 e a día de hoxe eses préstamos xa están cancelados e agora, na actividade diaria, ou piden anticipos de subvencións ou traballan tamén cunha póliza de crédito. Estas serían asociacións as cales se lle financiou a compra deses espazos. Coñecedes, aquí en Coruña existe Semente Compostela e as sementes son escolas de ensino en galego e ensino cunha serie tamén de valores e técnicas metodolóxicas de Montessori, etcétera, que o que fan é traballar coas crianzas o tema do idioma. Teñen a capacidade xurídica neste momento, porque ten un permiso administrativo da Xunta a través dun convenio que teñen eles cunha academia norteamericana, justamente para poder dar non só infantil, sino tamén dar o que sería primaria, para que os nenos e nenas cando chegan a sexto de primaria despois poidan ir sin ningún tipo de problema ao ensino secundario obrigatorio. COP57 financiou a compra tanto deste inmueble que está en Neda como a compra e reforma daquel outro que está en Moas, en Santiago, para o que sería Semente Compostela. Entón, son préstamos de moitísimo prazo, pero que, sin eles, sería imposible que estas dúas entidades puderan estar facendo a súa actividade. Esta é unha cooperativa tamén de traballo asociado, dedicada a temas de participación e consultoría, e están en Compostela, tamén son das primeiras entidades que constituíron COP57 aquí en Galicia e, poño como un exemplo tamén de outro ámbito de actuación distinto aos dous anteriores en canto a cooperativas de traballo. Estas serían outras entidades que tamén son socias de COP57 e que reciben ou recibiron financiamento durante estes últimos 14 anos, e aí tedes a Ecos do Sur, que é unha entidade con sede aquí en Coruña, Sor Racismo, que tamén está aquí en Coruña, Viraventos, que tamén está aquí en Coruña, e a Rayanas, que está en Compostela. Todos son elas, chamémoslle ONGs, e justamente, tanto pola súa actividade como polo que fan, si que teñen unha concomitancia cos valores ou con ese elemento transformador ou inclusivo que defende COP57. Esta sería Bacalouras, que é unha experiencia dunha cooperativa de traballo asociado que abriu no mercado de
Pontedeume unha tenda de produtos produtos ecolóxicos, de cercanía e demais que, digamos, va tamén un pouquiño á contra do modelo habitual de compra que nos están impoñendo desde o propio sistema. Outra experiencia tamén de cooperativa, neste caso de consumo, é Árbore. Xa é unha das pioneiras aquí en Galicia, no Estado español, no consumo consciente, e, Árbore é unha experiencia, digamos, moi interesante, porque, están en Vigo e xustamente agora están tamén cambiando a súa os elementos comunicativos e soportes, pois ese sería xa o novo logo, e aí tedes a súa página web. Vedes que eso vai ser é unha entidade tamén referente, xa digo, a nivel de consumo de proximidade, ecolóxico e de cercanía que hai en Galicia. Outro exemplo tamén é unha cooperativa que se dedica a un ámbito moi específico, moi tecnolóxico, pois eso, no tema de fan estudios e traballos para o tema da telefonía, o mesmo que aquela boia que se ve ali no mar, pois é un estudio de investigación que fixeron para unha boia que poida transmitir pois con tecnoloxías alternativas ou distintas ou non tan fáciles, pois datos, de mareas, de non sei que máis, a centros de información. Entón, ese é un grupo de xente que traballa nese ámbito e tamén é un ámbito interesante en canto a que introduce unha maneira distinta de facer nese ámbito máis tecnolóxico. Esta é unha cooperativa Lento, que está en Negueira de Muñiz, é un concello moi rural, é ese piquiño que se ve entrando en Asturias, cando miñades o mapa de Galicia, e Lento é unha cooperativa de 2 persoas, que son parella tamén, Roy e... Roy máis Usoa, e COP57 o que fixo foi rehabilitar, financiar a rehabilitación dese espacio que é unha cuadra da casa onde viven en Negueira de Muñiz, que eles querían convertir nun obrador de pan. Eles xa viñan facendo esa actividade, pero lle deron un plus ou un cambio necesario para poder producir máis, introducir un forno novo, etc. Entón, ese sería o elemento, digamos, desa panadería que hai en Hermes, na parroquia onde viven, pois COP57 financiou tamén ese proxecto porque nos parecería interesante tanto pola anclaxe como polo tipo de actividade, porque fan pan digamos, de autor, que se chama, non é pan, digamos, industrial, sino sempre un pan con carácter artesanal. Esta outra entidade que é a socia de COP57, xa dunha dimensión moitísimo maior, e xustamente vos decía que poden ser socias colaboradoras e de servicios, e as colaboradoras tamén poden ser entidades. Tabeiga é unha socia de servicios, pero o que fai é poñer aforro en COP57, non está pedindo financiamento, todo o contrario. Entón, con ese aforro sabe que se está destinando a financiar todos eses outros proxectos que vos puxen antes. Tabeiga, é unha sociedade limitada laboral que produce e comercializa as famosas galletas mariñeiras, que veredes en calqueira repositorio de calquer establecemento de alimentación que hai neste país. Despois este outro proxecto daqui da zona da Coruña, que é o de Mulleres Colleiteiras, e é un proxecto que aúna bastantes prismas. Por un lado, aúna que é un proxecto de inserción laboral de personas, neste caso de mulleres que son de etnia gitana. Por outro lado, introduce un elemento moi interesante desde o punto de vista social e medioambiental, que é a recollida de aceite de fritura e usado para darlle un segundo uso, un segundo valor, e sobre todo para que non acabe, digamos, polo fregadeiro e polas augas e polo resto que acabe nos ríos, etc., ou no mar. Entonces, ten aí un carácter, digamos, medioambiental, e COP57 con elas, ten unha relación xa de fai bastante tempo, e financiou, a merca dunha furgoneta nova, híbrida, etc., que incluso se alimenta de parte do biodiesel que elas despois transforman e venden a maioristas para a venta de biodiesel. Esta outra cooperativa que se dedica tamén a temas de participación, temas de igualdade, que se chama Rexenerando. E esta outra, a Venteira, é unha cooperativa que se dedica á xestión de campamentos urbáns, ou urbáns e non urbáns, destes para a rapazada, tanto no verán, a través de concursos que gaña, aos que licita e gaña despois da Xunta de Galicia, como campamentos propios ou dinámicas propias que tamén desenvolve ao longo de todo o ano. Entón, é unha cooperativa tamén de moitísimas persoas socias que tamén recibe o apoio justamente de COP57 para poder pagar a moito personal que ten que contratar para eses campamentos de verán, e que, digamos,
come ou suple ese retraso que hai no cobro por parte da cooperativa das administracións públicas. Geomática, outra cooperativa que se dedica tamén a un tema tecnolóxico, neste caso se dedica ao tema SIG. Non sei se vos acordades que houve unha pandemia aquí fai 3 anos e no 2020 e houve aquilo que chamamos a desescalada. Entón, coa desescalada nos dicían, bueno, pois agora podes ir hasta a panadería de enfrente coller o pan e máis dante podías andar 1 kilómetro, deixaban andar 1 kilómetro que despois se ampliaba 2. Bueno, pois Geomático que puxo, digamos, a libre disposición utilizando software libre, e aparecemos aí unha imaxe da páxina da Cadena SAR, puxo unha ferramenta para saber se estou aquí, cal é o kilómetro de referencia que teño para poder pasear. Pois ese, digamos, o fixo Geomático e ademais o fixo de maneira altruista porque, bueno, pois lle parecía, digamos, que era interesante dar esa aportación, digamos, ao social e á cidadanía para, bueno, para na situación na que se estaba naquela altura, pois, bueno, pois ter claro cal eran os 1000 metros que se podían andar. Nos Enerxía é unha cooperativa de consumo tamén, consumo e comercialización de enerxía eléctrica limpa. Entón é unha cooperativa, anda xa polos 900 socios e tamén é socia de COP57 e justamente tamén recibiu financiamento de COP para suplir eses momentos de tensión e de grave crise que houve no sector enerxético pois no ano pasado, antes de que entrara isto da excepción ibérica e demais do gas, pero, digamos, eles víronse moi necesitados de financiamento e entón aí COP57 estivo dando unha resposta á súa necesidade. Esta outra cooperativa de traballo asociado que se dedica á produción audiovisual, igual que as nosas compañeras aquí de Malaherba, e, bueno, pois tamén fan vídeos, fan, bueno, produción audiovisual, formatos televisivos, expos publicitarios, e tamén COP57 financiou boa parte pois dos investimentos que necesitaron para desenvolver a súa actividade. Esta outra cooperativa que se dedica á edición de libros sobre temáticas de economía social, sobre lingua, sobre igualdade ou sobre medio ambiente, é unha cooperativa Catro Ventos Editora, que ademais tamén o fai, digamos, non só no contido, sino tamén na forma dunha maneira sostible, é dicir, non utilizan o cloro nas súas edicións, no papel que editan, non utilizan plastificados, é dicir, que tamén fan unha edición moi cuidada desde o punto de vista non só de contido, xa digo, sino tamén de forma. E este sería outro proxecto tamén que nos parece moi interesante de poñer, a Talangreira do Bec, unha cooperativa que está xestionando unha concesión do Concello de Moaña dun albergue. Entonces, COP57 facilitou que puderan ter os cartos para poder acceder a esa licitación, para poder concursar, para poder cumprir os requisitos que exixía o Concello de Moaña e para, digamos, facer a reforma de adaptación dese espazo para poñelo outra vez en funcionamento despois de estar máis de 12 anos pechado. Entón, bueno, pois COP57 tamén deu cobertura a ese proxecto. E creo que xa é a última das experiencias que vos traio é a Comunidade de Montes en Mancomún de Tameiga, en Mos, que igual vos sona moito máis, ainda que aquí seguro sodes máis do Coruña, pero igual vos sona que o Celta está aí cun rollo de montar unha cidade deportiva e todo un rollo en Mos, que justamente é nos terrenos, ou parte dos terrenos desta comunidade que se opón ferreamente a que lle poñan ali esa cidade deportiva, sobre todo porque non é tanto polo rollo urbanístico en sí, sino que neses terrenos o que hai un ben que cada vez vai ser máis preciado, que é auga. E justamente, se pon ali unha cidade deportiva, o que este encima vai ter propiedade sobre o que está debaixo, e o que está debaixo é un ben moi interesante para a comunidade de Montes, porque justamente tamén hai unha comunidade de regantes, etc., e ven que por aí pois hai a parte do pelotazo urbanístico que xa hai, tamén hai un problema de acceso a un recurso que entendemos ou entenden tamén en Tameiga que debe ser público e social. E COP57 a Tameiga o que lle financiou justamente foi nesta liña de financiar proxectos de enerxía que vos comentaba antes, financiou a instalación de todas estas placas solares en tellados ou en parte dos tellados de naves industriais que están no suelo que xestiona a propia comunidade de Tameiga. Entonces toda esa enerxía vai volcada para as instalacións das empresas que están debaixo e incluso a sobrante o que vai canalizada para os comuneiros que viven en Tameiga. E, nada, aquí, digamos, deixo a presentación para que poida haber tamén preguntas
ao longo do, digamos, do streaming por internet, e, sobre todo, bueno, pois intentei ir un pouquiño rápido para non pararme en demasía. Supoño que quedará moitas cousas por coñecer ou por explicar, pero vos deixo, xa vos digo aí o meu contacto, teléfono, correo electrónico, e se tedes calqueira dúbida a posteriori desta xornada que non se dea resolto ou que sexa moi longo de explicar e precisa algo máis de tempo, pois tamén a través deses contactos me podedes chamar, escribir, e, bueno, e a partir de aí, pois, bueno, pois vos explico. E agora, pois nada, simplemente quedo a disposición de vos para atender as vosas dúbidas ou preguntas, e nada, e agradecer novamente, pois eso, a atención prestada, que é o que poño aí, sempre grazas pola vosa atención, e agradecer novamente, pois eso, o Concello e máis a propia Espazocop, pois ter, digamos, confiado ou ternos chamado para estar hoxe aquí. Moitas grazas, Antón. Bueno, pois agardando que vos animedes a facerlle chegar as vosas preguntas a Antón para que nolas comente aquí, a oportunidade, se tendes algunha dúbida de se o voso proxecto, a vosa iniciativa pode ter dereito, pode recibir ese financiamento, como sería. Eu si che quería facer unha consulta, é dicir, bueno, na presentación deches un barrido, penso que é moi claro e moi interesante, porque a COP57, o seu funcionamento, quen pode acceder aos seus servizos, e eu o que che vou a pedir agora é como un pouco caso práctico, vale? É dicir, eu son unha promotora, pois non sei, estou pensando, por exemplo, falabas do Beque, non, eu acórdome cando as socias do Beque estaban iniciando esas ideas. Que ten que facer unha persoa que ten unha idea, que ten un proxecto, que necesita ese financiamento, que igual non pode acceder ás canles de financiamento tradicional ou non quere, non? E como sería un pouquiño ese itinerario para poder acceder a financiamento a través de COP57? Vale. Bueno, o importante para calquera proxecto é que o proxecto teña moi claro que é o que quere facer e como quere facer, non? E para eso, pois, normalmente se utilizan ferramentas que, por un lado, é un plan de viabilidade, e, por outro lado, pois tamén é que teñas algún soporte de acompañamento. Entón, aí, por exemplo, para cooperativas, eu sempre recomendo que a xente se poña máis de Espazocop, porque aí non só está o tema de constituir a cooperativa en sí, co tema legulello, cos estatutos e demais, senón tamén está co engarce co tema das axudas a prol, das axudas que hai destinadas a cooperativas. Entón, primeiro, eso, ten que haber un mínimo de idea do que se quere facer, como se quere facer, e esa orientación vinculada a como se poden obter o máximo de recursos posibles, e entón ese é un proceso. E entón, a ese proceso, despois, o que se ten que incorporar é, bueno, na parte de diseño de ese proceso está cantos cartos vamos necesitar para montar a cooperativa, para facer o que queiramos facer. E entón aí é onde temos que empezar a conectar con COP57. Entón, COP57 o que ten que coñecer é que se quere facer, como se quere facer, que tipo de entidade vai ser, e mesmo non estando constituída, porque socia de COP57 só pode ser unha entidade que este legalmente constituída, sí que podemos xa empezar a ver, digamos, os procesos como se teñen que dar. O primeiro proceso é o de ser socia de servicios de COP57. E entonces, claro, para ser socia de servicios hai que estar constituídos, hai que estar registrados no registro de cooperativas se é unha cooperativa, pero o que procuramos é, bueno, vamos ver se este proxecto encaixa en COP57 e o vamos vendo. E despois tamén lle incorporamos outro proceso en paralelo que é non só se é socia de COP57, se pode ser ou encaixa, senón vamos ver tamén cal é a necesidade financiera que ten para o seu proxecto, que pode ser ou ben das persoas que o queren constituir, que necesitan cartos para poñer o capital social, ou pode ser da propia entidade que ten que comprar pois unhas maquinarias importantes, ou ten que ser, digamos, da propia entidade que, contando de que vai ter unhas axudas que van permitir pois un respaldo importante neste primeiro ano da andaina da cooperativa, pero as axudas van chegar máis tarde e ademais van chegar unha vez que ti supostamente xustificas ben os gastos que sustentan as axudas ou ben xustificas a propia constitución e a incorporación dos socios.
servicios. Con iso, o que facemos é tamén, bueno, pois vamos a sentarnos a ver cales son os números e cos nosos parámetros, cos nosos produtos financeiros, pois ver cal é o que mellor se adapta á necesidade que pode haber aí. E entón os tres procesos van ir avanzando. E entonces van ir avanzando e cando xa teñan moi claro, pois mira, xa temos os estatutos pechados, xa temos non sei que, entón queríamos ir ao notario para aquí, xa temos aberta a conta a nome da cooperativa e ora nos falta esta parte que é o ben de poñer capital social ou tan pronto o poñamos e tramitemos eso, necesitamos ter pasta para poder empezar a funcionar. Vale, pero pois xa temos claro cal é ese tempo. Segundo, vamos a ver claramente cal é o proceso, digamos, para incorporarse a COP57, que mesmo nesa situación de certa provisionalidade ou de pre-cooperativa xa podemos empezar a facer pois a cobertura do cuestionario, xa podemos facer a visita a ese proxecto, para que tan pronto teñan o papel conforme están inscritos no notario, nos xa poidamos decir, pois, esta entidade sí que pode ser socia de COP57 e é socia de COP57. Ollo, que vai ter que poñer 1.000 euros, co cal xa temos que ter dentro dese plan financiero que hai que ter 1.000 euros para poñer en COP57. E unha vez que teña posto eso, como xa levamos tamén en paralelo a análise económica, pois se na semana 3 acordamos a incorporación, na semana 4 xa podemos formalizar o que serían as achegas, os préstamos ou a financiación que COP57 pode dar. É dicir, eso nun proxecto que aínda está nacendo ou que vai nacer. Hai que levar estes procesos en paralelo e leválos ben interconectados, sobre todo para que ninguén se leva engaño. É dicir, que si, o que dicía antes, se a cooperativa final, pois non sei, hai as experiencias raras que pois, nos chegan tamén de si somos unha cooperativa que vamos montar unha cooperativa que non é de traballo asociado, é de servicios, e cada quen somos 3 tatuadores ou que nos vamos dedicar a facer tatuaxe e tal. Bueno, pois non llevemos igual moito encaixe eso como un elemento transformador da sociedade, aínda por riba, pois eso, é unha cooperativa máis de servicios que dá servicios a 3 autónomos que funcionan independente, que simplemente a estrutura cooperativa parece máis ben unha cuestión instrumental. Entonces, nós o que apostamos é por realmente proxectos cooperativos, pero que sexan, digamos, de seu, é dicir, que sexan de verdade, que teñan democracia interna, que teñan toma de decisións conxuntas, que haxa unha unidade de negocio do que fan e que non sexa un parcheo. Entonces, ese modelo, pois igual non entraría en COP57. Mesmo estiremos que puidera entrar. Bueno, pero igual o que están propoñendo de comprar, non sei, unha máquina de, non sei, de resonancia magnética, pois igual non ten moito encaixe con nin coa actividade que van facer, nin sobre todo co retorno para poder devolver o pago dun préstamo que se poida facer para financiar a compra dunha máquina de resonancia magnética. O que sei, se está xerando moito para que vexades. Entonces, non significa que ser socio automáticamente leve implícito que vai ter financiamento. Hai que estudialo como se estudia en calquera outra estrutura, de ver pois, a sostibilidade que vai ter eso, a capacidade de devolución que pode haber, mirar o tema das garantías, pero sobre todo se vai facer, eso sí, desde unha mirada distinta, porque a nosa mirada non é dun cliente, a nosa mirada é que é dunha persona socia da cooperativa. É dicir, entón, o interese da cooperativa é que as súas persoas socias, as súas entidades, neste caso, de servizos, teñan, digamos, viva, é dicir, que duren e que, ademais, fagan a súa actividade que nos parece interesante, precisamente porque por eso están en COP57, porque o que van facer nos parece interesante, que poidan, digamos, sosterse no tempo e aguantar, pois eso, pois os picos de ausencia de ingresos, porque están aínda empezando, abrindo o seu mercado e tal, entonces tamén para aí utilizas fórmulas pois de carencias ou de relaxar, digamos, a devolución máis ou menos rápida dos cartos que prestas, ou buscando justamente tamén ese acomodo, no caso das cooperativas aquí en Galicia, as axudas a prol. Bueno, pois igual agora podemos adiantar eses cartos para que despois, cando se cobren as a prol, se vayan cancelando, che permitan ter un préstamo moito máis aquelado, etc. etc. Non? Por exemplo, temos unha experiencia recente deste ano dunha cooperativa que se chama Navia e Deva, que é unha tenda de produtos a granel en Sada. Entonces, é unha cooperativa que necesitou, digamos, os cartos para poder facer as compras e o arreglo do local e os investimentos iniciais para abrir ese proxecto. Entonces, o que dixemos, bueno, pois vamos a financiar con un proxecto, un préstamo de 30.000 euros a longo prazo para, digamos, na hipótese de que non che den as axudas. É a longo prazo, co cal, pois eso, ti vas ter 9 meses de carencia para que poidas non só abrir o negocio, ver como funciona, sino tamén para gañar tempo para esas axudas. E justamente o que fixemos foi un proxecto a 4 anos,
un préstamo de 30.000 euros e que, digamos, era xestionable para elas mesmo non tendo axudas. Xustamente, tendo axudas, o que fixemos foi agora, vale, pois agora que xa cobrei as axudas, cancelamos o préstamo en 18.000 euros, co cal me peda un préstamo de 12.000, me baixa a cuota máis da metade durante eses 3 anos e ademais ainda sigo tendo ou dispoño dun período de carencia para coller, digamos, folgos no negocio. Entón, buscamos unha fórmula que faga sostible o proxecto, que nos parece interesante polo que fan, como fan, a filosofía que hai detrás e incluso pois tamén polo perfil das propias traballadoras, neste caso os traballadores, pois que eran persoas eso, que levaban moito tempo no paro, que de longa duración, que ademais son mulleres as dúas e ademais son as dúas non son españolas, sino que son de fora, son de Venezuela. Entón, todo ese tipo de cousas nos axudan a ter unha mirada distinta a como financiamos os proxectos, porque non é para recuperar os cartos e facernos, digamos, de ouro co que se lle cobra polo do xuro, sino que tamén é justamente para apoiar proxectos que sexan sostibles económicamente, pero que tamén sexan sostibles social, medioambientalmente e que sexan interesantes como PAC para financiar desde o punto de vista de COP57. Que deches unha explicación clara de como era. Mira, a través do chat, Belén Rodríguez de Labrecos pregunta se COP57 podería axudar a unha cooperativa a reagrupar varios préstamos da banca privada nun só. Sí, tamén podería, simplemente haberá que ver cales son os números. Xa vos comentaba que a nosa primeira experiencia de financiamento en Galicia foi justamente Emilio Ulloa, que o que fixo foi refinanciar unha débeda que tiña, neste caso era con Caixa Galicia daquela, non? Antes de que fora desaparecendo. Entón, sí que, digamos, o que hai que sentarse e ver cal é o nivel de endebedamento que hai, cales son os marxes que hai para poder facer iso, e incluso ver se compensa ou non. Todo depende de en que momento e con que nivel de débedas este e en que fase en que punto da débeda está. Porque se, por exemplo, unha entidade ten unha débeda de un préstamo que tivo fai 6 anos e está nos 2 últimos anos, seguramente non lle interese tanto refinanciar eso. Por qué? Porque ese préstamo está ahora, polo sistema habitual, que é o sistema de cálculo de amortización francés, está pagando moi poucos xuros e o que estás facendo é devolvendo o préstamo. Entón, claro, o que non che interesa é abrir un préstamo novo que vai nacer tamén con ese mismo esquema, donde os xuros van pesar moitísimo nos primeiros momentos e menos ao final, co cal vai ser máis caro ter ese préstamo novo. Entonces, outra cousa que me digas, bueno, pois porque teño unha axuda que me vai axudar a unha vez que a teña, pois coller e cancelar ese préstamo dali, entonces anticipo a axuda. Bueno, podemos xugar a ver cal é non digo enxeñería financiera, que sona moi mal, sino cal é o ciclo ou cales son exactamente o nivel de endebedamento que hai, que tipo de débedas hai e como se poden, digamos, reconvenir ou reconvertir nunha cousa que sexa tamén sostible. Sigo dicindo que o importante é que os proxectos non sexa que se cambien o endebedamento dun lado no outro para seguir igual de mal, entre comillas, porque, bueno, a todos os proxectos o que nós sempre miramos é que fora da fórmula financiera concreta que sexan sostibles. Entón, para ser sostibles, entre comillas, non é que haxa que gañar, sino que hai que ser sostibles. É dicir, non hai que ter unha rentabilidade económica e ter moitos beneficios, sino que haberá que ter os beneficios que a actividade no momento no que está e co sector no que está e no mercado que está poida dar, pero que claramente, digamos, a tendencia sexa a consolidar, a ter unha solvencia económica, a depender canto máis, ou sea, canto menos se dependa do financiamento externo, sexa de COP ou sexa de outros, moito mellor para ese proxecto, co cal, eso, pois habería que velo no concreto e con eso, cos números para saber, efectivamente, primeiro, se Labrecos encaixa ou non dentro de COP57 como socio, porque igual non encaixa, entonces xa non temos, digamos, a segunda pata de analizar préstamos ou refinanciacións, e a segunda é, pois, encaixando como podemos ver, pois eso, se se pode refinanciar e como e hasta onde e con que estrategia tamén. É dicir, que normalmente os puntos de refinanciación ou de cambio son porque, bueno, hai unha necesidade de dar un salto, un cambio á situación na que se está agora e que eso igual está pesando moito, pois, desde un punto de vista de devolucións ou do que sexa, non? Belén che quedase claro, eu penso que poñervos en contacto desde Labrecos, porque o que si eu entendo da tua explicación, Antón, é que sí que facedes esa análise da situación e dos diferentes camiños, e o facedes con algo que a min me parece importante resaltar, que é o que ti decías, non esa visión de
de sacar o máximo beneficio para a entidade como de ver que as socias de COP57 estén nas mellores condicións, non? Ese ben común e esa sostibilidade. Moi ben. Bueno, esperando que algunha persoa máis nos deixe as súas consultas polo chat, eu sí que che quería facer unha pregunta de algo que bueno, que ás veces eu si recibo como parte do equipo técnico de Espazo COP cando ven unha persoa dunha cooperativa ou dun proxecto, e claro, temos moi pouca educación financeira e a que temos pois é a do común, digamos, non? A que hai no mercado, e moitas veces pensas unha axuda, un apoio externo, banca, servizos financeiros, avales. Non? Entón sí que me gustaría un pouquiño que comentases o sistema de avais mancomunados de COP57, porque penso que é moi descoñecido e que, bueno, pois supón un aliñamento con estes criterios de sostibilidade que falábamos e bueno, moitas veces pois unha vantaxe moi grande, non, para as entidades da economía social. Sí, me alegra que me hagas esa pregunta, diría outro, non? A ver, o tema dos avais mancomunados e das garantías en xeral en COP57. A ver, no sistema bancario tradicional, as garantías habituais que se suelen utilizar son dúas. Son os avais solidarios, donde, pois, cando se vai firmar unha póliza ao notario, as tres persoas socias dunha cooperativa, pois van ali e solidariamente firman pois unha póliza de crédito. Pero o firmar solidariamente significa que esas persoas, digamos, avalan e van cubrir o 100% desa deuda que está adquirindo a cooperativa e tampouco se sabe quen deles asuma o 100% da deuda. Simplemente, como están solidarios, van solidarios cos outros, un vai solidario cos outras dúas persoas, co cal o banco, chegado ao punto de que esa cooperativa peche, polo que sexa, e o banco queira exercitar digamos, o cobro desa póliza que está impagada, o que se renova e non hai cartos para renovala, o que vai facer é, bueno, pois collerá aquela das tres persoas que máis patrimonio teña para cubrir esa póliza de 30.000 euros. E entonces, igual eso, pois collerá unha e esa unha é a que vai pandar o pato. Ese é un aval solidario, é dicir que, digamos, solidariamente coas outras persoas vai a cubrir unha deuda, pero non sabe cal é o importe da deuda que vai cubrir. A outra estrategia, outra vía que utilizan a banca tradicional é o aval patrimonial. E entonces é o típico de, bueno, pois para abrir o negocio, pois ao final está avalando o famoso piso dos meus pais ou a casa dos meus pais, e entón se pasa algo, o banco dirá, vale, pois mala suerte, pero eu vou garantizar cobrar esta débeda que ti deixache como cooperativa e a cobrarei pois a través de facerme co patrimonio, neste caso dos pais dunha das persoas que se xan socia, porque de entrada pois seguramente non teñan aínda a capacidade económica para responder ou avalar con patrimonio propio ou con cartos propios esa débeda. Entón, COP57 o que fixo no seu día, cando pensou un pouco o seu modelo de garantías, foi darlle a volta a ese sistema. Entonces, darlle a volta significa que, de entrada, as garantías que cada persona quere poñer vai ser as que esa persona vai topear. Vai dicir, pois, se o préstamo da cooperativa, por exemplo, esta que vos ensinaba antes de Numax, non? Se o préstamo que vamos dar son de 300.000 euros, pois vamos a pedir a amigos, profesionais, colaboradores, os propios socios da cooperativa, vamos a buscar avais mancomunados que cubran eses 300.000 euros, pero que cada quen cubra en función das súas capacidades ou necesidades ou posibilidades. Entón, hai avais que van desde os 100 euros hasta o máximo por persona que son 5.000. Co cal, Numax no seu día conseguiu 287 avais para cubrir eses 300.000 euros. E xa o poñemos a un nivel micro, por non poñer unha cifra tan grande. Se temos un préstamo de 16.000 euros, bueno, pois se conseguimos 10 persoas que son as dúas persoas socias, máis os pais, máis uns colegas que temos no noso círculo, pois xa temos 10 persoas que poñen 1.600 euros, xa teño cuberto esa deuda. E que pasa con ese aval mancomunado? Cal é a lógica? A lógica é que esa vai ser a garantía, digamos, que ten COP57 en relación a ese préstamo que está concedendo de 16.000 euros. Que significa? Que no caso de que ese préstamo falle, porque a cooperativa chega un momento en que non pode facer fronte á súa devolución e pecha e desaparece, entón é cando se podería entrar á vía de executar os avais. Que pasa? Que hai varios elementos a decir. Que o aval mancomunado é un documento que se basea na confianza, porque eu
como COP57, non lle vamos pedir aos avalistas nin que me den a súa declaración de renta, nin que me digan que patrimonio teñen, non necesito saber absolutamente nada disso, porque é unha cuestión de confianza desas persoas co proxecto que están avalando, primeiro, e despois o proxecto que está avalando é unha cuestión de confianza de COP57 que pois a mí me vale que esas persoas respondan por unha posible ou unha hipotética débeda que ti poidas deixar en COP57, por circunstancias que teñen que ser xa excepcionais. Entón, antes do recorrido de chegar a executar uns avais, primeiro vamos buscar solucións coa entidade. Se é un problema de solvencia, ou se é un problema que desaparece, ou se é un problema que se pode sustentar porque é un problema de tesorería o que teña. Entonces miraremos fórmulas, pois se tes un préstamo, por exemplo, cando veo a COVID, houve moitísimas entidades que tiñan préstamos en COP57 que obligatoriamente tiveron que parar a actividade. Tiñamos unha escola infantil en Vigo, por exemplo, que é unha cooperativa. Tivo que parar a actividade por lei, porque non lle deixaron abrir, nin siquiera lle deixaron abrir no verán. Entón, que fixo COP57? Non te preocupes, non vamos a, se xa tes unha situación, digamos, delicada porque estás sin ingresos, que tes que suplir cos cobros dos ERTES ou co que sexa, vamos nós a non ser unha carga máis, pois vamos a coller e damos carencia a todo o préstamo que ti tes, primeiro 3 meses, renovables outros 3, e así foi con esa entidade. Se lle botou para adiante o préstamo e non estivo afogada a ter que devolver o préstamo a COP57. Pero imaginemos que, polo que sexa, esa entidade dice que vou pechar. Bueno, pois haberá que ver que deuda tes con COP57 a esa altura. E igual neste exemplo dos 16.000 euros con 10 persoas avalistas a 1.600 cada unha, pois resulta que xa están pagados 10.000 euros. É dicir, que a débeda que cada quen asume xa non é o 100% que inicialmente dixo que eran 1.600 euros, sino que cada persona vai digamos, a responder de menos. E máis, ainda se vai facer unha conta que é, se vas desaparecer, os teus 901 euros de capital social xa non chos devolvo, pero chos desconto do teu préstamo que tes con COP57. Que tes un mobiliario que eres capaz de vender a outra entidade ou que sexa, pois co que gañes dese mobiliario xa tes novamente unha liquidez que che permitiría, digamos, rebaixar ainda máis esa débeda que queda, digamos, pendente con COP. E se con este xogo, pois en vez de 6.000 me quedan 3.000 euros, pois haberá 3.000 euros que haberá que repartir justamente aí entre esas 16 persoas que eran avalistas. Pero que nin siquiera os avalistas van ter que seguir pagando xuros por eses 3.000 euros. Justamente nesa fase que se fai decir, con cada avalista, mira, a partir de agora tes que devolver a parte proporcional dos 3.000 euros que xe toca por ter avalado un 10%, é dicir, tes que devolver 300 euros e con cada un se vai ver, mira, como os queres devolver? De un só pago, en 3 pagos de 100, en 10 pagos de 30, é dicir, vaise buscar sempre en función da situación de cada un dos avalistas, que terá a súa situación personal e profesional X, pois se vai ver como se pode recuperar ese diñeiro dunha maneira razonable para esas persoas, que poida ser sostible e que, para ademais, para a COP57 o interés nese punto onde xa desapareceu porque non vai seguir continuando a actividade esa cooperativa, poder recuperar o que ese diñeiro que persoas aforradoras puxeron en COP, que COP prestou a esa entidade e que, polas circunstancias, o que quere recuperar simplemente os cartos que prestou, xa non os derivados pois, dos xuros ou do rendemento, entre comillas, que poidan ter eses cartos que se prestan en COP57. Entón, a lógica do doble mancomunado é un compromiso personal, seguramente, da rede personal, profesional e de cercanía desas persoas que montan a cooperativa, que COP57 valida como un compromiso de reforzo, non só desde o punto de vista de garantía económica, porque no fondo, pois, chegados a unha situación, esas persoas responderían da parte alícota da deuda, proporcional ao que eles dixeron de entrada que responderían, senón que tamén vai ser un elemento de respaldo ao proxecto. É dicir, que Numas, cando presenta 287 avais, estáme dicindo que é un proxecto que ten interese social, que ten, digamos, un respaldo non só do que queren facer, que era abrir un cine para exhibir películas en versión original, se en inglés, se en outros idiomas, subtitulada ou non subtitulada, é dicir, que realmente pegaba aí, digamos, un xiro, a máis o facía en fórmula cooperativa e colocándose pois nun escenario de competitivo, pois eso, con outro tipo de proxectos xa eso, pois de carácter privado, moito máis privativo, non cooperativo desde logo, pois que é no ámbito do cinema, non? Entón,
digamos, ese elemento diferencial e ver que ten un respaldo social moi importante detrás, non só é unha garantía desde o punto de vista, xa digo, desas operacións financieras, sino que tamén é de que é un proxecto que vai ter respaldo e, de feito, así foi, bueno, pois Numas é unha entidade moi solvente, digamos que ten, digamos, os seus ciclos de tesourería, donde necesita liquidez para anticipar moitos proxectos que ten que ir facendo, fora de que teña estabilidade dos ingresos que lle dá a parte do cine, chamámoslle así, non? Entón, bueno, pois ese sería un pouco o esquema co tema dos avais mancomunados. Moi ben, Antón, moitas grazas, moi interesante. Non hai máis, polo momento, máis preguntas a través do chat das persoas que están agora conectadas en directo, e eu quería pedirche que falaras da outra pata en COP57, que somos as socias colaboradoras, non? A min me parece un xeito moi atractivo de cando tes un pouco de aforro, de poder ter ese aforro, non? Porque te permite estar colaborando con proxectos e con proxectos que agroman, con entidades da economía social e, digamos, que facer que o teu aforro nutra toda esa economía, non? Entón, un pouco explicar que ten que facer calquera persoa que lle interese utilizar esta vía para o seu aforro. Vale. Decíamos antes que hai dúas figuras societarias dentro de COP57, socias de servizos que acceden aos servizos financeiros e as socias colaboradoras, que son as que chegan ou poñen o aforro en COP57. Para facerse socia colaboradora hai que ir á página web de COP57 e simplemente dar os seus datos e solicitar a alta como socia colaboradora en COP57. Implica a facer unha chega obrigatoria de 300 euros de capital social, que son 300 euros que sempre van estar na cooperativa, digamos, e o día que o retire, pois deixará de ser socia porque está retirando o que é unha chega obrigatoria de capital social. Eses 300 euros non teñen ningún tipo de remuneración e, xa digo, son indispensables para ser socia da cooperativa. Partimos da base de que a quen lle interesa poñer os cartos en COP57 e, polo tanto, ser socia colaboradora é porque ten unha sintonía pois coa laboura que fai COP57 ou a maneira na que o fai e, sobre todo, o que vai ter a garantía de que non se van financiar proxectos nin contaminantes co medio ambiente, nin armamentísticos, nin que se xan contrarias a esa filosofía de transformación social respetuosa coas persoas, cos seus dereitos laborais profesionais, co medio ambiente e coa sociedade en xeral, non? Entón, pódese facer socia poñendo eses 300 euros e, digamos, nun formulario web onde pon os datos de afiliación típicos que se poden pedir e onde vai ter que achegar un DNI para comprobar que esa persona é esa persona e unha copia de DNI e unha copia dun certificado de titularidade bancaria, dado que esa banca personal ou esa conta personal desa persona vai ser a que se conecte, digamos, cos sistemas informáticos de COP57 no que chamemos as contas de COP57. Xa vos dicía que non estamos regulados por Banco de España, non temos capacidade para xerar contas bancarias con un IBAN de ese número sino que o que temos é os cartos depositados en X entidades financeiras nas cales con esas operativas se van relacionar coa túa entidade financiera de socio colaborador, a túa personal, non? A túa banca. Entón, necesitamos eses dous documentos, se fai, digamos, alta a través de web e despois hai un contacto telefónico ou presencial, neste caso pola miña parte, se aquí en Galicia, para comentar un pouquiño como funciona a COP, as estruturas de participación que teñen, enviarlle pois o boletín, o material último que haxe editado, tamén para que poidan, digamos, coñecer mellor ou de primeira man a actividade que nos facemos. E despois está o das achegas de aforro. Entón, o aforro que poida poñer cada quen, o que lle pedimos é que procure mantelo durante un tempo, digamos, de maneira estable, é dicir, dado que COP57 non funciona, non ten as súas contas, non son contas correntes, no sentido literal de que poidas ir hoxe quito 100 euros, mañán quito 200, pasado volvo a poñer 300, podese facer. Que pasa? Que iso ten un coste, digamos, de transaccións detrás que a persona colaboradora non vai ver nin vai sufrir, é dicir, que unha persona colaboradora a través de unha plataforma que temos interna o que vai facer é dar ordes de, pois quero quitar ou poñer 100 euros
de aforro na cooperativa, ou quero poñer 5.000, e simplemente dá orde. Co cal o sistema informático de COP se pon en contacto co seu banco, lle pasa os 5.000 euros pola súa conta e os pon, entre comillas, nunha conta de COP57, que ele vai ver visualmente ali, vai ver que están os 300 euros obrigatorios e achegas voluntarias de capital social 5.000. E en calqueira momento, a través desa plataforma, pode dar orden contraria. Non, mira, pois destes 5.000 quero que me pases 2.000 á miña conta personal, porque vou ir ao banco, quitar os cartos e pagar non sei que rompeu a lavadora ou vou que comprar un coche ou vai te saber, non? Entón, digamos, hai total liberdade, non hai que dar un preaviso, nin os cartos están bloqueados, simplemente das a orde e en 2 días volves ter os cartos de volta na túa conta. Entón, justamente pola lógica de que é un aforro, o que pedimos é que non se este, digamos, no día a día quitando e poñendo, senón que teña unha certa estabilidade, que se vai quitar sin ningún tipo de problema cando a persona o necesite e o queira. E despois, ese aforro cada ano se determina en asamblea cal é a retribución que se dá. E a retribución é tan pequena, que hasta para min sempre nunca é un comentario que fago, que realmente que en aforra en COP57 non o fai polo lucro, entre comillas, ou pola rentabilidade económica que lle saca eso, porque é o 0,30% de xuros liquidables unha vez ao ano en función do saldo medio que teñas do ano de aforro posto en COP. E iso se liquida o día 31 do 12. Só hai unha liquidación, por cuestión de operativa nosa e demais, e de cálculo, e é justamente eso, o 0,30, que eso non é nada. É dicir, que hai que ter moitos miles de euros para que eso teña un impacto significativo na rentabilidade ou nos ingresos que poida ter cada quen. Porque justamente a nosa, vamos chamarlle, o noso campo de xogo non está en ofrecer rentabilidades, que parece que é un pouco eso, a deriva ou a liña na que se está un pouco metendo, porque nós funcionamos con outros esquemas. O noso leitmotiv non é darlle rentabilidade, unha rentabilidade aos socios aforradores para, digamos, sobre esa despois nós, digamos, ter máis ingresos ou ter máis capacidade de financiamento, senón que os teus cartos aquí van ir destinados a isto, que é no que crees, é dicir, que pensa, digamos, que os proxectos que financiamos son aqueles que a ti che gusta que financiemos, non proxectos armamentísticos, proxectos contaminantes, etc. E nós, ademais, somos transparentes, porque publicamos cales son os proxectos que financiamos. Seguramente, calquera de vos que vai ao banco a preguntar, mira, e os cartos que teño aquí, onde están realmente? Porque aquí non están, bueno, poden estar aí na caixa e os levo todos, pero onde están? Aquí, que está financiando? Está financiando a fábrica de armas, está financiando non sei que, ou está financiando a Alcoa, que está financiando? Entón, en función deso, pues tamén dice, claro, pero que, joder, Alcoa acaba de contaminar non sei que, ou eso, rebenta, ou espero que non o faga, pero o día que rebente a balsa de lodos que ten Alcoa na Mariña en San Cibrao, pues haberá un desastre ecolóxico na Mariña do Copón e todos nos levaremos a mans da cabeza, pero, digamos, hai que soster esas empresas porque teñen as súas necesidades e, ademais, hai que facer en todo caso que camiñen cara eso, cara a unha sostenibilidade, cara a un menor impacto ambiental, etc. Entón, digamos, nos eso garantizamos porque nos financiamos ese tipo de proxectos que cumpren eses parámetros, ¿no? E, xa digo, ese 0,3 se decide cada ano e se decide justamente porque é o indicador que despois determina a canto cobramos nós os préstamos ás entidades que son socios de servicios. É como, chamamos así, o noso Euribor de andar por casa, non? Que en función do que marquemos aquí, despois hai que poñer 4 puntos ou 4 puntos e medio, non sei quanto. E alguén pode dicir, carai, 4 puntos e medio, que caros sodes. A día de hoxe os préstamos de COP son máis baratos, justamente porque os nosos ciclos de cambio dos xuros e demais son dun ano, non estamos cada mes nin cada 2 meses cambiando os xuros, sino que, como veñen dun proceso asambleario previo para decidir que poñemos, que non poñemos, tardamos un ano en decidir cales son os xuros que poñemos, non? Hasta o ano seguinte normalmente non se volven a actualizar. E aparte de que neste momento, polas circunstancias do mercado financiero, temos uns xuros máis baratos, COP57 en relación ás operacións de financiamento, por un lado, non cobra comisión de estudio, non cobra comisión de apertura, non hai comisión de cancelación do préstamo, non hai comisión de non disponibilidade no caso das pólizas, non hai que ir ao notario, non hai que contratar ningún seguro de vida, nin cousas raras que sempre habitualmente piden. Co cal, o que facemos é minimizar ao máximo, justamente, apoiado tamén nesa estrutura societaria da Comisión Técnica, da Comisión Social e do propio equipo de traballo contratado que ten COP57, o que estamos é minimizando, sobre todo, os costes que entendemos que son, digamos, que non son razonables para as operacións que nos facemos. Entón, o xuro é máis alto, ou era máis alto, ahora xa non é, xa digo, en relación á banca, sí, pero non tens que ir perder
perder unha mañá no notario, nin firmar, digamos, no notario, e pagar ao notario, e comprar non sei que, e pagar unha comisión de estudio, e unha comisión de apertura, e non sei quanto. Entón, todos eses cartos que, entre comillas, se aforran por ese lado a entidade que financia con COP57, claramente van compensar, digamos, mesmo que houbera un xuro máis alto, que tampouco xa digo a día de hoxe, por as circunstancias do mercado, pois non o hai. De feito, xe estamos tendo moita demanda de préstamos, non só porque nos outros lados se pechan as portas a novos proxectos e a proxectos de economía social, sino tamén porque parece incluso máis interesantes do punto de vista financiero e de coste facelo en COP57 que non fora. Claro, COP57 ten unha peaxe de entrada que son eses 1.000 euros para ser socio de servicios da cooperativa. Entón, pode haber xente que dice, claro, pero os 1.000 euros sí que xa non me compensen, non sei que máis. Claro, a COP57, entre comillas, non só ven a xente que ten necesidades, sino tamén ven as entidades que creen tamén no proxecto de COP57 e que, ademais, creen que eso, que é unha rede que é interesante non só para interlocutar desde un punto de vista político, filosófico, sino tamén incluso profesional ou de negocio, porque, bueno, se van coñecer outros proxectos que tamén están en COP e, bueno, cantos máis vínculos de rede crees por aí, tamén estás favorecendo que, bueno, que se haxa unha apertura, bueno, a que haxa unha proximidade entre unhas entidades e outras, e iso tamén facilite no plano máis prosaico, pois que haxa actividade económica entre elas, non? Moi ben, aquí polo chat nos comenta José Manuel de Enraizando que soamente quere agradecer o acompañamento de Antón, grazas a Antón, e a asistencia de COP57, que grazas a COP57 poden manter os seus proxectos, os proxectos da cooperativa Enraizando. Non se anima, parece que non se animan as persoas que están aquí acompañándonos vía streaming. Realmente xa son as 12:15, entón a mí me saía aí un pouco enlazando co que acabas de decir, non, de as socias de colaboradoras e as socias de servizos. Realmente son as persoas que despois están nas distintas comisións que ten a propia cooperativa, non? Entón está aí esa gran diferencia que é o poder de decisión que ti tes de participar nas tomas de decisión das propias cooperativas. O falabas co tema dos xuros, tanto do xuro para o aforro como o xuro que teñen que pagar os proxectos financiados, non? Claro, eso non ten nada que ver con calquer outro tipo de ferramenta de financiamento. Esa posibilidade de estar aí participando nesa toma de decisión, incluso dentro das mesas técnicas, non? A nivel, bueno, pois do funcionamento da propia COP, pero tamén do que decías da creación dese propio mercado, desa rede entre as entidades da economía social que forman parte dese coñecemento mutuo e dese facer negocio tamén entre elas. Non, está claro. Bueno, primeiro agradecer a José Antonio pois o parabén que lanzou por aí polo chat. Bueno, efectivamente a COP57 ten, digamos, a virtude ou a creencia de que a participación das persoas na propia estrutura é fundamental, primeiro porque tamén é un principio das finanzas éticas, a democracia interna, a participación na toma de decisións, e eso, digamos, vai no ADN, primeiro porque somos cooperativa, porque creemos nesa maneira de facer, e porque na propia concepción inicial de COP57 pensouse que había que buscar un modelo que tamén fose moi vincado nas necesidades da xente e no compromiso da xente coa propia ferramenta. É dicir, que COP57 non é algo máis que unha financiera que moitas veces chama a xente preguntando dades préstamos. A ver, digamos, aquí hai unha filosofía de que se quer facer e como se quer facer, hai, digamos, todo unha historia e unha bagaxe, e hai unha maneira de entender que eso, que tanto as análises dos proxectos como as análises das entidades que entran e demais, que non pode ser unha cuestión puramente mecánica, sino que incluso parte deso, da interacción con esas entidades para coñecer as súas necesidades, coñecer ben os seus proxectos e coñecer as súas querencias de participar nun proxecto máis amplio que é a COP57 e aportar desde ese compromiso tanto na Comisión Social, na Técnica ou no Consello de Sección. É un elemento diferencial precisamente pola estrutura que temos. Hai outras entidades financeiras, incluso de banca ética, que teñen, digamos, separado o que sería esa parte máis social e demais de contacto cos posibles clientes da parte máis instrumental de financiamento e demais.
por unha cuestión puramente legal, é dicir, porque o Banco de España non che permite, digamos, traballar con esas dúas estruturas interconectadas ou moi ou horizontais. En COP57 sí que se fai e, bueno, pois afortunadamente pois o podemos facer así, non temos esas restriccións que nos podría marcar a normativa e ademais o facemos así porque creemos nesa interconectividade, nesa horizontalidade, nesa participación da xente para o propio funcionamento de COP57, claro. Aquí polo chat tamén Diego Jiménez de Coma di que é moi interesante o relatorio e dache tamén as gracias. E bueno, non sei se queres engadir algo máis nestes minutiños finais que queras salientar ou subliñar. Pois nada, eu agradecervos as persoas que estades aí detrás da pantalla que estou vendo agora, que me estou vendo a mí mesmo, nada máis, agradecervos eso, a vosa presencia, agradecer novamente ao Concello e Espazo Copa a oportunidade de poder estar hoxe aquí dando achegando unha fórmula de financiamento que creo que é interesante, que coñezades, sobre todo se estades na idea de emprender ou se tedes algunha estrutura xa en funcionamento, sexa cooperativa ou asociativa que poida ser susceptible de encaixar con COP57. Agradecer a Tamara e a Marta de Malaherba pois aí o traballo técnico que, vamos, vendo aquí todo o que fixeron, isto é de máster porque é complexísimo toda esta historia da tecnoloxía que efectivamente é importante que haxa cooperativas que tamén se dediquen a eso e que tamén dan aí un plus distinto de profesionalidade e de implicación tamén co proxecto e neste caso con esta charla tamén grazas a elas e nada, pois tedes aí os meus contactos e cando queirades pois nos volvemos a ver, contactar ou seguramente en algunha outra xornada deste tipo pois nos volveramos a encerellar e, bueno, pois xa presencialmente pois tamén mellor que, bueno, eu sempre agradezo moito o contacto persoal e directo coas persoas e, bueno, sobre todo as que poido ver, porque a vos non vos podo ver. Vale, veña, pois nada, moitas grazas. Antón, foi un placer compartir contigo esta sesión. Moitas grazas Tamara e Marta polo apoio técnico, por facer que poidamos estar emitindo e que xente de toda Galicia este agora podendo participar. Isto para nós é moi importante. Este vídeo quedará tamén na nosa canle de YouTube para que calquera persoa interesada poida acceder a él, utilizalo, difundilo, coñecer esta ferramenta para o financiamento de proxectos na economía social, pero tamén para facer un aforro con valores, non, digámoslo así. Agradecervos a todas e a todas as persoas que estades a través do streaming a vosa participación. Vamos a deixar aquí dar por rematada a sesión, que remata tamén o ciclo de pílulas formativas dos xoves de cooperativismo no Papagayo. Pasareivos unha ligazón para que valoredes esta actividade e todo o bloque de actividades, bueno, para ver si vos parece que continuemos programando actividades deste tipo ou cambiamos a outro tipo. Moitas grazas a todas e nada. Sí, adianto dúas cousas, mira. Adianto varias cousas, aproveitando que teño este ratiño, porque temos moitas actividades en carteira agora mesmo. Estamos tamén en colaboración co Concello da Coruña realizando un programa de formación xerencial para cooperativas. Comezamos esta semana cun curso de fiscalidade avanzada. O 21 e o 28 de novembro faremos un de xestión societaria e laboral en cooperativas e o 5 e o 12 de decembro un curso dirixido a informar e formar sobre transformación de empresas en cooperativas. Os cursos son gratuitos, se celebran en modalidade presencial aquí no Centro de Empresas Accede Papagayo da Coruña. Tedes máis información na nosa páxina web espazo.coop. Outra das actividades que temos en carteira, o día 4 de decembro, vai a ser a xornada final do programa S-Mentoring. Este programa de mentorías a empresas da economía social que estamos realizando en colaboración con a GACA, a Unión de Cooperativas Agrarias, e financiado polo Concello e pola Xunta de Galicia. E por último, adiantarvos que para que vayades tomando nota,
O día 13 de decembro está previsto que se celebre tamén unha xornada no Pazo de Mariñán en colaboración ca Deputación da Coruña, dirixida tamén a, bueno, falar de servicios de xestión cooperativa, contratación pública responsable, etc. Iremos poñendo toda a información na nosa página web. Despois deste casi telediario que acabo de dar aquí, boletín informativo, sí que xa me despido agradecéndovos moito a atención. Chao.